Bueno, pois o dito que toca falar de política. Ademais, como en toda na vida, hai que ir renovando. E hoxe precisamente imos conversar con Brian Diz, que é concellero en Amoeiro, que recentemente era elexido para dirixir, como decíamos antes, a coordinadora da comarca de os socialistas en Ourense, e que seguro que ven a renovar. Moi boas, Brian, que tal? Moi boas tardes. Todo ben. Supoño que como persoa nova que eres, non? Queres aportar aire fresco tamén a política? Sí, a idea é un poquinho eso, non? Cando entras neste mundo, pois, sendo un pouco novo, pois a idea é intentar manter o que temos, pero sobre todo pois mellorar as cousas, non? E entrar no ámbito orgánico do partido, como neste caso, pois trátase de eso, de darlle un aire fresco, un aire diferente, aprender dos que están aí encima de nós, que nos están todos os días pois ensinando mergullándonos nesta maneira de facer política, non? Dentro do partido a nivel orgánico, sobre todo pois aportar a nosa valía, a nosa mocidade a política para mellorar todo o que se pode. Se un mira as enquisas que hai por aí ou estudos e demais, ve como a xente, pois parece que a xente nova parece que a política, incluso os xornalistas e outros sectores non están como moi ben vistos, non? A ti, por exemplo, que foi o que te chamou a atención para decir, vou dar o paso e entro en política? Sí, eu creo que tes un pouco de razón neso, non? Pero a veces, eu sempre digo mesmo, non podemos meter a todo o mundo no mesmo saco, non? Entonces, no mundo da política, como en todos os ámbitos, hai xente honrada e hai xente que non o é, pero pasa en todos os sitios, non? Entonces eu creo que se tú faz desde a túa forma de ser personal, desde a honestidade, intentando traballar por o ben común e con vocación de servicio, que é a idea, por lo menos a miña personal, non? E a de moitos dos meus compañeros, estou seguro que tamén, porque os coñezo, pois eu creo que iso é o que nos move na política. E dar o paso, pois primeiro de nada, eu creo que sempre fui unha persoa que tuve esa especie de vocación de estar no lío, non? Gústame estar no lío, gústame estar a atención aos veciños, atención á xente, ao servicio público, gústame. Pois moita xente vai ter sorte con xente como a ti, porque hoxe en día escasea, non? A xente que quera dar servicios demais. Estamos un pouco nunha sociedade un pouco máis individualista, non? Sí, a verdade é que sí, non? Hoxe vemos sobre todo pois ese tipo de formas de actuar por desgracia tamén de moita da xente nova da nosa sociedade, non? Pero creo que hai que animalos non só moitas veces eu escoito moita xente, non? que se farta ou se jata de criticar este tipo de actitudes. Eu creo que hai que tomar outro tipo de camiño, non? E é animalos a que se involucren, animalos a que tamén eles formen parte tanto da vida política ou noutros ámbitos públicos que non só é a política, non? A nivel tanto local como estatal, e animalos a que se involucren e que sexan capaces tamén de dar un paso e de poñerse ao frente de cousas que nadie coma nadie. Aquí o mundo é para todos e creo que nese sentido pues, temos que animar a mocidade a que tamén se faga ver e se faga valer. Asumir responsabilidades é moi importante e logo formarse, ter coñecemento do que é a política por dentro, non? Porque agora a micropechado falábamos das tendencias que hai neste momento pensando en próximas eleccións, pues se fasa non só en España, senón moitas partes do mundo, con ascenso de determinadas formacións políticas con un discurso un pouco máis de ultradereita, radicais, que queren, pues, de alguna forma rachar o sistema e coller precisamente están collendo, se ven as enquisas, xente máis nova, non? E tú comentabas a micropechado que moitas veces estas persoas pois non teñen unha formación, non teñen un criterio, non? Sí, totalmente o que dices, non? Eu creo que eu, por lo menos por a miña experiencia, teme pasado, non? Que a mellor pois, conversas cunha persoa da miña idade ou incluso máis nova e a veces teñen pois ideas ou comentarios que a min pois me parecen non sei moi ben como justificar eso, pero en definidas eu lle pregunto pois cal é o argumento ou cal é a aportación de por que pensan así e non saben contestarche, non? Entón eu creo que é un traballo de todos que temos que tamén educar na política,
facer e dar a ver cales son tamén os criterios, neste caso, pues, do Partido Socialista, cuáles son os nosos criterios, cuál é a nosa maneira de facer política, a nosa maneira de pensar, a nosa maneira de vivir, xa non só a nivel político, senón a nivel personal, por que somos socialistas, non? E eu creo que nese sentido a xente nova pues, temos que tamén explicarlo, non? Porque a veces é o que che digo, non teñen un argumento, ninguna explicación de por que pensan así, simplemente o pensan porque é unha tendencia social maioritaria que está aí na sociedade e maioritaria rectifico, non? Maioritaria non é, gracias a Dios, pero si unha tendencia que está aí e que moita xente se suma porque sí, como pasa con moitas cousas, non? Porque sí, pero non con un argumento claro ou con unha definición de fago por isto e por isto, non hai eso. Bueno, en todo caso a democracia o que ten é que hai posibilidade de escolla, non? Ti escolleches o Partido Socialista e por que razón, que é o que te identifica ou con que te identificas? Bueno, eu creo que é moi claro que tanto os como as socialistas pues temos o noso maneira de pensar, a nosa maneira sobre todo de facer política, non? Pues pensar na xusticia social, pensar no ben público, pensar nos servicios públicos. E ser socialistas pues, significa facer política para todos e para todas, non? En contra pues, de outras formacións que bueno, pues, non pensan ao mellor como nos no progreso, sino pues, nun retroceso incluso da sociedade, non? Como falábamos neste momento, como dicías, do micropechado, pues, de formacións de extrema dereita que non aportan absolutamente nada beneficioso á sociedade, ao contrario, non? Entón, eu creo que dar o paso pues, a pertenecer ao partido e tanto a executiva provincial como no nivel orgánico, pues creo que é o que nos identifica como socialistas, non? E sobre todo pues, a justicia social, non? E pensar no ben público e nos servicios públicos que outro día comentaba, por exemplo, pues, co tema que pasou da residencia de Amoiro, non? O tema de privatizar, todo o que sea privatizar que teña que ver con contrato de persoas ou con beneficios de algúns a costa de outros, pois creo que é o que temos que radicalizar a nosa sociedade. Por certo, falaches de Amoeiro, decíamos antes que levas 2 anos, ¿no? Como concelleiro, que levas na mochila como experiencia? Para que valeu ou serviu ou está servindo esa experiencia dentro dun núcleo rural? Sí, a experiencia é moi bonita. Eu sempre digo que a min gustame moito a política municipal, gustame moito o trato cos veciños. Eu creo que a política nun pobo, nun concello como o noso, de que estamos chegando aos 2.500 habitantes, sobre todo defínese e resúmese na cercanía e no trato diario, enfocar os problemas diarios que teñen as persoas e os veciños e intentar darlle solución. Ese é o máis importante que facemos na política municipal. E a mí personalmente gustame moito, non? Porque a min gustame a política na calle, gustame a política cando estás con veciño tomando un café ou falando ou contando esta historia ou outra e che conta, pois eu necesito isto, necesito aquelo, ou teño este problema ou teño aquel outro, non? E entonces poder darlle solución a eses problemas, a esas cousas que diariamente eles pois botan en falta ou teñen, bueno, pois ese tipo de inquietudes, pois poder solucionalas, poder darlle un camiño, unha salida, pois eso é gratificante. Bueno, e como se ve o camiño cara ás eleccións? Por lo menos dende Amoeiro. Porque, claro, unha cosa é a política estatal, outra política galega, outra política máis local, comarcal, e outra a propia, non? Dun concello como pode ser Amoeiro. Sí, eu creo que a situación hoxe en Amoeiro para nós é positiva, non? Como miramos cara ao futuro? Pois mirámoslo con moita esperanza, con moitas ganas de repetir, eu sempre digo, de manter por lo menos o que temos e o traballo que estamos facendo diariamente, mellorando os servicios, dando respostas a problemas, mellorando en propostas e desenvolvemento da Amoeiro, non? Como concello, pois acadar os mellores resultados posibles, acadar ou intentar buscar o aumento de votos e de concelleiros, por suposto, e que a veciñanza e que o noso concello pues, siga confiando neste proxecto do Partido Socialista en Amoeiro que está enfocado pues, en resumidas contas a eso, non? A mellorar a vida dos veciños, a mellorar a calidad de vida dos veciños e a mellorar o concello xa non só a nivel autonómico, sino me atrevería a dicir a nivel estatal. Está claro que retos hai moitos e oportunidades a veces hai poucas. Ti supoño que queres aproveitar esta oportunidade de, ainda sendo novo, ter xa unha responsabilidade potente de coordinador comarcal. Entón,
como de retos xa estás falando, eu casi preguntaría xa para ir rematando do equipo, non? Ese equipo que neste caso comanda na provincia Álvaro Vila, como te sintes dentro deste equipo neste momento? Porque asumes unha responsabilidade que a veces pois a xente máis nova non é fácil que chegue aí, ten que pasar moitos anos. Pois a verdade é que sí, a verdade é que sí. Hai que dicir en primeiro lugar que se lle agradece sempre pois aos que están por encima de nós, como ben comentabas, tanto Álvaro Vila como Toño, demais membros da Executiva Provincial, que che den oportunidades de ir collendo pois peso dentro do partido, ir collendo responsabilidades e tamén non olvidarse de ir empapándote, como dicía anteriormente, e aprendendo do que é a vida política e orgánica, non? Como valoro esta executiva? Pois a verdade é que moi ben, non? Desde o momento no que Álvaro colleu a dirección provincial do partido, pois estáse traballando dunha forma moi contundente na cohesión do partido, intentar buscar e acadar esa cercanía tamén cas agrupacións locais e cora cas reunións comarcais que estamos facendo, e intentar pois acadar e levar este proxecto socialista á provincia e que sexa algo que realmente a xente confíe nel, non? E que sea atractivo para a xente. Así que, valoro positivamente a dirección provincial do partido, por suposto, e temos un grupo unido, cohesionado, un grupo que está traballando de sol a sol, porque a verdade é que fan un traballo que moitas veces eu sempre digo, non? Que non se ve, é silencioso, pero que está aí. E así que nada, seguiremos traballando día a día para mellorar a provincia, para mellorar Ourense e para acadar os mellores resultados posibles nas vindeiras eleccións do ano 27. Queres darlle caña a alguén en particular ou non? Non, eu creo que seguramente hai moita xente que me daría a min seguramente, pero creo que non. O que temos que pensar en traballar, en facer as cousas o mellor posible, e as críticas, pois mira, tanto sean duns como doutros, pois hai que aceptalas tamén, non? E nese caso, pois eu sempre digo que a min as críticas sempre me gustaron, aínda que non o creas. Sempre me gustaron porque xa non só é porque te fan aprender, e que tamén suelen facer ver onde estás facendo as cousas ben, porque hoxe vivimos no mundo que vivimos e a veces pois esa envidia a veces que pode dar a uns ou a outros, non, pois tal, pero non vamos aquí a facer sangre de nadie. Bueno, pois un placer falar con Brian Diz, concelleiro en Amoeiro, agora ca responsabilidade de levar esa coordinación comarcal en Ourense, no Partido Socialista. Gracias por acompañarnos. Xa cambiamos de tercio porque temos a Luis Seara do BNG esperando. Gracias a vos, Brian, un saúdo. 1:21 minutos, volvemos en poucos instantes.